Vamos empezando co pleno de extraordinario convocado para hoxe, mércores 9 de xuño, ca seguinte orde do día. Punto número 1, aprobación da ata do pleno do Concello que tivo lugar o 19 de maio de 2021. Ajuntósenos a todos a esa ata. Paso a palabra ao portavoz de veciños de Boqueixón por si ten algunha alegación que facer á mesma. Ben, boa tarde. Con risco de ser moi meticuloso, porque sempre facemos alegacións ás actas anteriores, quixéramos deixar constancia da nomenclatura do noso grupo que pon veciños por Boqueixón e somos veciños de Boqueixón. E que foi algo que estuvemos debatindo cando se creou a agrupación de veciños e decidimos non poñerlle por, porque non somos por, o sea, somos veciños de. Entón, a partir de agora, pois solicitamos de que poñan veciños de Boqueixón, porque tamén como ven no nome do grupo municipal. Correcto, así se vai. Toma nota o señor secretario. Perdonade por ser tan quisquilloso. No, a ver, aquí as cousas, o que ten que ser, non ten que ser, non é nin por nin de, se é de, non é por. Portavoz do grupo de goberno. Boa tarde, pola nosa parte non temos nada que engadir á acta do pleno anterior. Entón, polo que parece, vamos a aprobar con esa corrección de por unanimidade en toda esa ata da sesión anterior. Punto número 2, modificación puntual número 4 das normas subsidiarias de 1996. Regulación das condicións de posición con respecto ao viario. Aprobación inicial. Con data 22 de xaneiro de 2021, o Concello de Boqueixón enviou un oficio á Dirección Xeral de Calidade Ambiental, Sostibilidade e Cambio Climático da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, no que se solicita o inicio do procedimento de avaliación ambiental estratégica do proxecto de referencia, ao beiro da redacción actual da Lei 2/2016 de 10 de febreiro, do solo de Galicia. Polo que se aproba o regulamento da Lei do solo de Galicia, coa solicitude acompañouse a seguinte documentación. O documento ambiental estratégico asinado polo arquitecto don Isidro López Yáñez e o borrador do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións asinado polo arquitecto tamén Isidro López Yáñez. Con data 19 de abril de 2021, recibese notificación da resolución emitida con data do 16 de 4 de 2021 pola que se formula o informe ambiental estratégico da modificación puntual número 4 das normas subsidiarias de 1996 do Concello de Boqueixón para a regulación das condicións de posición con respecto ao viario, pola que se resolve non someter ao procedimento de avaliación ambiental estratégica ordinaria o devandito Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións. Non obstante, deberánse integrar no documento de planeamento as determinacións indicadas nos informes emitidos no período de consultas previas. O obxectivo do presente documento é a regulación das condicións de posición con respecto ao viario no solo non urbanizable para as vías tipo 3, tipo 4 e tipo 5, establecida no título 4, capítulo 1 da normativa das normas subsidiarias de planeamento municipal. Dita modificación establece a necesidade ou obedece á necesidade de integración dos viais nos núcleos de poboación e a súa contorna próxima. A actualización á legislación vixente Lei do Solo de Galicia e ao PEXON en tramitación. Ditas normas recobraron vigencia 5 anos despois de ser sustituídas polo Plan Xeral de Organización Municipal aprobado definitivamente en data 6 de febreiro de 2015 o Aveiro da Louga. Este viuse anulado íntegramente por mor da sentencia 548/2020 en maio de 2020, tras un recurso interposto por Telefónica de España a razón da falta de solicitude do preceptivo informe favorable do Ministerio de Industria, Enerxía e Turismo que exixe o artigo 35.2 da Lei 9/2014 do 9 de maio Xeral de Telecomunicacións.
O recobro da vixencia nas normas subsidiarias de planeamento, logo de estarse aplicando pexón por un período de 5 anos, está a ocasionar disfuncións a día de hoxe, entre outras cuestións, no referido ao recuado dos peches aos viais. Esta situación é claramente entendible, posto que o pexón establecía menor distancia de recuado para os camiños municipais e sendas, polo que as respectivas licenzas de peches nestes últimos anos foron concedidas en base a ditos criterios. Por este motivo, a realidade existente executada o amparo do pexón e a volta ás normas subsidiarias de planeamento tras o decaemento deste non coinciden. Como se pode comprobar, a anulación do pexón leva consigo aparellada o incremento de distancias entre peches para as vías tipo 3, no solo non urbanizable común, de protección e de núcleo rural, solo de núcleo rural e solo rústico. Para o solo non urbanizable de núcleo rural, solo do núcleo rural, prodúcese un incremento de 8 metros na distancia entre peches, sección do vial, sendo de 4 metros o incremento da distancia do peche con respecto ao eixo do vial. Para o solo non urbanizable de protección, o solo rústico de protección, prodúcese un incremento de 2 metros na distancia entre peches, sección do vial, sendo de 1 metro o incremento da distancia do peche ao eixo do vial. No que respecta ás vías de tipo 4 e tipo 5, no solo non urbanizable de núcleo rural, a anulación do pexón leva consigo aparellada unha disminución da distancia entre peches, sendo estas a súa vez menores ao establecido no artigo 92, protección das vías de circulación da Lei do Solo de Galicia. Para as vías tipo 4, prodúcese unha disminución de 2 metros na distancia entre peches, sección do vial, sendo de 1 metro de disminución da distancia do peche con respecto ao eixo do vial. Para as vías tipo 5, prodúcese unha disminución de 3 metros na distancia entre peches, sección do vial, sendo de 1,5 a disminución da distancia do peche con respecto ao eixo do vial. No referido ás vías anteriores tipo 4 e tipo 5, no solo non urbanizable común e de protección, solo rústico, o decaemento do pexón supón un incremento de distancia entre peches. Para as vías tipo 4, prodúcese un incremento de 2 metros na distancia entre peches, a sección do vial, sendo de 1 metro o incremento da distancia do peche ao eixo do vial. Para as vías tipo 5, prodúcese un incremento de 2 metros na distancia entre peches, sección do vial, sendo de 1 metro o incremento da distancia do peche ao eixo do vial. Estas dimensións, tras o estudo dos viais e o seu espazo inmediato efectuado na presente memoria, obsérvanse que non coinciden coa realidade do Concello para os viais tipo 3, 4 e 5. Por tal motivo, o que se propón a este pleno é o seguinte. Primeiro, prestar a aprobación inicial á modificación puntual número 4 das normas subsidiarias do planeamento, instrumento urbanístico de iniciativa pública promovido por esta administración, que inclúe a documentación presentada no Registro Electrónico do Concello de Boqueixón con data de 21 de maio de 2021 e número de registro 20 21 99 90 00 00 329 e asinada digitalmente con firma válida polo director do equipo redactor Isidro López Yáñez, arquitecto. Segundo, someter a información pública ao expediente polo prazo de 2 meses mediante a publicación de anuncios no DOGA nun dos xornais de maior circulación da provincia, no tabuleiro de editos e na sede electrónica do Concello de Boqueixón, para os efectos de que durante o dito período poidan formularse as alegacións e suxestións pertinentes, computándose o remate do referido prazo de alegacións dende a data de publicación do anuncio no Diario Oficial de Galicia, diligenciándose a documentación exposta pola Secretaría Intervención. Durante o prazo de exposición pública do expediente recadaránse os informes sectoriais que resulten perceptivos, de conformidade coa normativa urbanística e sectorial de aplicación. Así mesmo, e simultaneamente ao mesmo prazo e polo mesmo prazo se dará audiencia aos concellos limítrofes. Terceiro, acordar consonte ao disposto no artigo 47.2 da Lei 2/2016 de 10 de febreiro do Solo de Galicia a suspensión do procedimento de outorgamento de licencias
nos ámbitos afectados no que resulte incompatible coa nova ordenación. Esta suspensión de licencias únicamente afectará aquelas licencias que foran desconformes coa nova ordenación proxectada. Si todas estas licencias que se poden solicitar para de construcción se están conformes con esta nova normativa, o sea, con novas alineacións, en principio non se verían afectadas por esta suspensión temporal de licencias. Ten a palabra o portavoz de Veciños de Boqueixón. Perdón que tiña isto sin entender. Decía que nos resulta pois cansino ter que facer unha modificación puntual dunhas normas de hai 25 anos e despois de 4 tentativas de facer un plan xeral que non puido ser aprobado, bueno, que foi aprobado, pero despois foi tumbado nos tribunais. Cando isto pasou, cando foi a sentencia do Constitucional que ordenou o plan xeral en vigor, solicitamos ao Concello un informe xurídico e técnico de como era a situación. É dicir, non só no das pistas, que sí que se acepta e se leva na modificación puntual de hoxe, sino sobre todo naqueles núcleos nos que nas normas subsidiarias estaban esgotadas os cupos de licencias en varios núcleos. Saber un pouco como se actuaría desde o Concello. Bueno, pois a día de hoxe non se nos informou absolutamente de nada, nin con reunións informais, nin ese informe que eu creo que os concelleiros deste pleno deberíamos ter para saber cal é a situación urbanística do Concello de Boqueixón. Non entendemos, polo tanto, se é que hai en certos núcleos onde están as licencias esgotadas, por que non se aproveita unha modificación puntual como a das pistas, pois para poder establecer novas licencias nun período transitorio ata a aprobación do novo plan xeral, que vai existir e aproveitamos tamén pois esta sesión para preguntar se está iniciada a tramitación. E, por último lugar, nos vamos a absternos na votación deste punto, xa lle digo, porque resultanos moi cansino e resultanos realmente extraño ter que andar a modificar un documento de hai 25 anos. O que sí que quixéramos, perdín o fío do que estaba dicindo, quixéramos saber por que a situación na que quedan estes núcleos, se é verdad que se sigue mantendo cupos, e se hai núcleos rurais onde non se pode obrar, se é así, por que non se fan as modificacións pertinentes? Vale, moi ben, por parte do grupo do Partido Popular de Boqueixón vamos a votar a favor deste punto que ven a cubrir pois o problema xurdido tras a anulación do Plan Xeral de Boqueixón con respecto ao recuado dos peches a determinado tipo de vías. A información que se leva ao pleno pois está bastante completa nun punto e está complementada tamén por todo o que é o proxecto de modificación das normas subsidiarias. Polo tanto, creemos importante e necesario facer esta modificación para que se poida adaptar a realidade existente neste momento pois ao que era o plan xeral antigo e que non haxa pois unha discriminación nas novas licencias que se vayan a pedir a partir de agora. Con respecto ao que preguntabas, Xavier, do esgotamento de licencias en determinados núcleos e por que non se traen a modificación esta modificación
porque non se trae a pleno. Vou a contestarche, vou a decirche, co permiso do señor secretario, que seguro que quere facer algunha aclaración, que xa temos falado ese tema e entendo ou entendemos que non é necesario traer dita modificación a pleno e si se pode ampliar o número de licencias por outra vía, pero para non falar de máis, gustaríame pedirlle ao secretario e tamén ao alcalde se puderan ampliar esta información que estou eu dando. E con respecto ao tema do novo plan xeral, pois estáse a traballar na redacción do mesmo para axilizar todos os trámites e todo o proceso para a aprobación canto antes, para a aprobación inicial canto antes dese novo plan xeral, e para que esta modificación, bueno, pois sexa o máis transitoria posible. Xavier, a ver, sobre el tema de las licencias, el informe lo acabaremos lo más probable la próxima semana. El criterio que mantén a Secretaría de Intervención é que non se agotan as licencias en canto que as normas subsidiarias parten dunha realidade que xa non existe, que temos un plan xeral con un estudio dos núcleos rurais que habilitan que se faga o reconto coexistente no momento da aprobación no momento de suspensión do plan xeral. De momento, hasta fai creo que 15 días non se necesitou ese informe no sentido de que non había solicitudes de novas licencias. Ahora sí que tenemos un par delas, espero eso, rematarlo a finales da semana, principios da próxima. Pero o criterio é que o dimensionamento dos servicios xerais e das dotacións que preveía o plan xeral e que a realidade foi impoñendo non fai necesario partir do número de edificacións que había no momento da aprobación das normas subsidiarias, sino agora no momento da suspensión do plan xeral. De todos modos, cando teña rematado o informe, bueno, aparte obviamente da Secretaría da Alcaldía, remito vos unha copia para que o teñades bueno, eso. Era interesante. Desculpa, non entendín o último que comentaches. Claro, que a realidade do dimensionamento das redes de xerais e dos sistemas xerais implican, queren decir que non temos que partir do número de edificacións existentes no momento da aprobación das normas subsidiarias, sino no momento actual. Vale. Ti pensa que as normas subsidiarias veñen dunha realidade que xa non existe en canto a dotacións de servicios públicos. A verdade que aí no que é nas... O que fixemos foi contar, hacer un reconto das edificacións existentes na actualidade. Que non coinciden nada co que aparecía reflectido nas normas subsidiarias. E en algunha zona, en algún lugar, algunha aldea de Boqueixón, posiblemente as edificacións que existían no ano 96 ou naquelas datas, que posiblemente non se incrementase nada o número, porque en todo este tempo non se fixo ninguna, non se solicitou a mellor licencia ni para fazer ninguna. Entonces, o que se vai a tratar de facer con este novo, o sea, para poder facilitar, así está facendo, dando licencias, é ter en conta a situación no momento que foi en xuño de 2020, no cal fais o reconto do número de edificacións existentes en cada núcleo para poder seguir concedendo licencias según se vayan solicitando, para que nadie que queira fazer unha vivenda en Boqueixón
non teña, que non poida facer sempre cando teña un terreno que sea edificable, evidentemente. O trámite que estamos levando co tema do novo pexón está cambiou un pouquiño o sistema, non o sistema. Agora, para facer o pexón hai que facer un que se chama os voos sobre o do Concello, e esa información, esas fotos, descargalas para desarrollar o pexón para a raíz de eso. Entonces, estamos, urbanismo da Xunta se comprometeu a facernos eles directamente ser voos, entón estamos nós tramitando o que é como se di, descargar esas fotos encima da cartografía, para a partir de aí facer desarrollar o pexón conforme a normativa o sea, conforme vai facendo o traballo a empresa que se vai a adjudicar a súa elaboración. Entón, procedemos entonces á votación. Alguna alegación, alguna cousa máis por parte de veciños? No, nada, que cando teñan ese informe, porque era a cuestión que máis preocupaba cando se suspendeu o tema dos cupos das aldeas. Que non se olviden de pasarnos pois as cousas que imos solicitando, porque en fin, non digo nada. Bueno, procedemos entonces á votación desta proposta. Votos a favor da aprobación provisional das normas, desta modificación puntual das normas. Abstencións. E creo que en votos en contra non hai ningún. Entón, pois, non habendo máis puntos que tratar, dáse por rematada esta sesión plenaria. Moitas gracias pola súa asistencia. Moitas gracias, boa tarde.